O frío non foi quen de disuadir os participantes na quinta andaina solidaria de Lousame, que a primeira hora da mañá partían da Carballeira de San Lourenzo para completar unha ruta circular con meta no mesmo punto. Na proba tomaron parte máis dun 100 de persoas, os que hai que sumar outras tantas inscritas na categoría de dorsal solidario, co que a inscripción ascendeu a 230, conseguindo recadar máis de 1.500 euros en beneficio da Asociación Galega de Heteroplasia Ósea Progresiva. Esta cifra aínda pode incrementar, posto que continúa aberta a inscripción para o dorsal solidario e poden realizarse doazóns que se entregarán o próximo domingo día 26 ao rematar o Trail San Silvestre de Lousame. Aínda que a proba absoluta será a vindeira fin de semana, este domingo tamén tivo lugar un anticipo co Peque Trail, no que tomaron parte unha vintena de pequenos corredores. Nas súas probas participaron voluntarios do Club Lousame Deporte, o Club Trabandainas de Noia e da Cruz Vermella.